Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está connosco Alfonso Pombo, que é o presidente da Asociación Vendima. Bos días, Alfonso, gracias Buenos por vir. días, nada, a vos. Bueno, a primeira pregunta, como foi a Vendima deste ano? Pois depende de varias cousas. Poden ser, uns tuveron unha vendimia extraordinaria, outros tuveron unha mala vendimia, pero, ante todo, foi unha vendimia moi tranquila. O tempo axudou moitísimo, tuvemos unha vendimia con 15 días sin choivas, sin mal tempo, sin previsión de que fora a chover. O sea, unha vendimia moi tranquila, cunha graduación moi alta, en si, principal, unha vendimia moi tranquila. Satisfeitos, entonces, Sí, este ano? ante todo, moi satisfechos co que se recolleu e coa calidad da uva, que é moi importante tamén. E dicíame xusto antes de empezar que están tamén con eleccións neste momento. Como Efectivamente. está eso? Vamos a empezar coas eleccións da asociación, por se queren presentar, e se non hai candidaturas e demais, nós teremos que seguir coas riendas do que xa se formou nun principio, no 2010, e continuaremos hasta que teñamos viñedos. Pero, bueno, continúa entendo con ganas de continuar, non? Sí, por supuesto. Foi unha cousa que se creou, funcionou moi ben no seu principio, sigue funcionando perfectamente, estamos encantados co resultado, entonces temos ganas de continuar. Porque a asociación naceu no ano 2010, se non me equivoco. Sí, naceu no 2010. Por que decidiron nese momento formala? Decidiuse formar, non fun eu, foi outro socio, e decidiuse formar polo tema de que axudar ao... En principio naceu para axudar ao pequeno viticultor, para poderse afrontar aos gastos que conlleva a facer unha campaña, non só os surfaters, sino plantacións, alambres, estruturas, o sea, para exigir un pouco, porque non é o mesmo que o que nos basamos, que unha persona vai a comprar un rollo de alambre con unha asociación que pode comprar un palé, os precios son distintos. Entonces, iso formouse para axudar ao pequeno viticultor, non é o mesmo vender 100 kilos de uvas que a vender 50.000. Entonces, iso foi e sigue sendo a idea principal da asociación. Axudar a abaratar os costes. Axudar a abaratar os costes de produción do pequeno viticultor. O que ten unha produción moi alta, arréglase solo. Porque canto, non sei se saben máis ou menos canto podría ser, sin a axuda vosa da asociación, canto pode costar facer unha campaña, unha vendimia? Son fitosanitarios, ándase sobre casi 2.000 euros hectárea. Nós temos descuentos, o sea, compramos en Galicia, no resto de España, entonces nós podemos abaratar entre un 20 e un 30% do que é da campaña. O sea, que compensa estar dentro da asociación. Sí, compensa estar dentro da asociación. Fomos os primeiros en facer un seguro medioambiental, por culpa do traslado dos produtos fitosanitarios dentro da cuba, se tes un accidente, se tes un derrame, fomos os primeiros en facer ese clase de seguros. Entonces, temos unhas ventaxas que, de forma particular, o pequeno explotador non é factible. E como vai a cifra de viticultores na comarca? Vai para arriba, vai para baixo? Hai xente que deixa porque non lles compensa? Como vai? A cifra de viticultores varía. Hai moita xente maior que o está deixando. Hai moita xente maior que, gracias ás grandes bodegas, que sí que eles lle fan as aplicacións, os traballos manuales, eles siguen como propietarios, arrendan os viñedos ás bodegas, porque eles xa non son capaces de continuar, entonces aí é onde se está perdendo. Donde se está ganando? Os que son grandes, cada vez son máis grandes, estáse plantando moito máis, estáse vendo que é un negocio que axuda ao viticultor maior. O pequeno, ao final, vai tender a desaparecer. Sí. Sí, se non estamos unidos, ao final vai tender a desaparecer. Pero na asociación sí que ides a máis, non? Cada ano Sí, ides máis. máis ou menos estamos nos mesmos socios. Cantos son aproximadamente? Sobre 70 socios. Mais ou menos somos 70 socios, poderemos falar de que ao mellor temos 70 ou 80 hectáreas sin viñedo. Entonces, mantémonos porque non é unha cousa que
hai moita xente que o está deixando, moitas persoas maiores que o deixan, entonces non queren continuar a xente xoven, non está aquí, se tes outro traballo é moi esclavo, ter que dedicarlle sábados e domingos non é tan factible, entonces... Claro, porque a xente pensamos o mellor só no momento da vendimia, Sí, pero é todo no momento da vendimia, mas no momento cando se vai cobrar as uvas, que é un momento que casi todos pensan, pero claro, eso conleva moitos fins de semana, moitos... O sea, se tes outro traballo é un sacrificio. Compaxinar, non? Sí. Cal sería a parte máis complexa de todo o proceso, diría? A parte máis complexa que é o que en realidad é o que depende da produción e a aplicación dos produtos fitosanitarios. Esa é a parte máis complexa. Agora hai moita normativa, hai moitos problemas con medio ambiente, con masas de agua, con casas, con... Entonces, esa é a parte máis complicada. Por iso, vostedes tamén fan cursos, non? Para que os Sí. viticultores aprendan a facer esta aplicación dos produtos e demais. Como son eses cursos? Cada canto os fan? O último curso me parece que fixemos, me parece que fora no 2020, fora referido ás enfermedades da cepa, as enfermedades da cepa e os tratamientos que se poden dar, e cales teñen solución, cales non. Entonces, sí, vamos facendo cursos así alternados. Hai algunha hora en previsión ou que teñan En pensado? principio, ahora en previsión non hai ningún curso, porque é bastante complicado encontrar xente que cualificada para que che dé un curso para 10, 15 personas. Entonces, non, de momento non temos nada, tampouco non hai unha exigencia dos socios, non podíamos facer un curso, non temos tampouco, se tuveramos unha inquietud por alguén en particular, sí que non habría problema e buscaríamoslo, aunque sea para 5 personas. E por parte dos asociados, que lles piden entón a asociación? Cales son as demandas que teñen ou que axudas lles piden normalmente? As axudas que nos piden é os precios dos produtos sanitarios e as das novas plantacións. Eso é o que máis lle preocupa, porque sí, aí podemos facer, temos descuentos para novas maquinarias e todo eso, pero é puntual, non é unha cousa de todos os anos. Todos os anos tes que dar produtos fitosanitarios, tes que abonar, iso é o que máis demanda. Hai algún tipo de uva, algún tipo de viño que sexa máis productivo de cultivar, ou algún que sexa menos, ou algún que se estea deixando por ser pouco productivo? A gran maioría dedicámonos todos ao albariño, que é o que... O que máis dá? Non é o que máis dá, é o que realmente se vende e ten unha salida controlada e estable todos os anos. Despois hai moita xente que ten moita clase distintas de viños, pero para uso doméstico para eles. Alguén, por exemplo, que quixera ahora iniciarse neste mundo, que consello lle podería dar ou que recomendación? Se se quere Ou alguén... continuar o mellor, alguén novo, como me estaba dicindo, que queira continuar pois, con isto dos pais ou dos avós. Eu consello que busque alguén, se nunca tuvo unha axuda ou nunca se dedicou, que busque alguén unha asociación ou alguén con quen asesorarse, é que é unha cousa bonita e moi agradecida. Claro, porque iso que lle quería tamén preguntar, máis alá do beneficio económico que todos buscamos, non? Cando temos un negocio, pois haberá algo máis que eso, non? Que é o que máis, aparte dese beneficio, que é o que lle aporta a vostede, por exemplo? A min? Sí. Eu son traballo fora, a min o que me dá é tranquilidade. Eu teño o meu hobby da oficina, como pode ter calquera outro, e despois ti montar no teu trator, vas dar o sulfate, vas pasar os ganchos, abonar ou tal. Entonces o que te axuda moito é a desconectarte da vida cotidiana do estrés. É moi tranquilizante, moi satisfactorio poder traballar no campo, claro. É casi terapéutico tamén para moita xente, pode ser, non? Axuda moito para desconectar. Bueno, pois non sei se hai algunha cousa máis que queira dicir ou que lle gustaría explicar da asociación ou... Nada, que estamos abertos a calquera viticultor que queira apuntarse, que queira formar parte da nosa asociación. Axudámolo en no que sea, con abogados, con cursos,
todo o que necesite. Como poderían contactar con vos? Onde está? Tedes unha sede? Temos unha página web que é vendimia.es. Ali está o meu teléfono, ten un correo tamén a página web. Temos a sede está en Meaño. De calquera forma, a través do correo, chamando por teléfono, por un WhatsApp, como queira. E cal é a cuota? Porque se non lle preguntei, cal... A cuota é de 50 euros ao ano. Bueno, está ben. É unha cuota asumible para calquera, non é unha cousa moi grave, é máis que nada para que se sinten, non é polo afán do diñeiro, sino para que se sinta identificado coa asociación. Eu son socio, pago, teño uns beneficios, que tes moitos máis beneficios cos 50 euros. Sí, desde logo, todo o que aforran xa é moito máis que eso. Sí, é moito máis. Simplemente para que darlle un poder de que pertenezo a. Que se sintan respaldados e unidos. Claro, Para poder continuar. a ver, despois nós temos a asociación en sí ten os seus gastos, tes os gastos da cuenta bancaria, tes os gastos da empresa que a gestiona, o sea, tes uns gastos que teñen que salir de algún lado. Bueno, pois animamos a todo o mundo entón que se asocie. Pode vir calquera persona que teña máis ou menos... Sí, non importa canta cantidade de villa teña, non? Sí, vámonos tratar a todos por igual, non é este ten máis hectáreas, este ten 1000 metros, todo o mundo por igual, todos teñen os mesmos beneficios, e aconsellámolo a mellor maneira posible. Perfecto, pois moitísimas gracias por viros ata aquí, Alfonso. Nada, a vos por chamarnos. Perfecto, pois moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos moi pronto na seguinte entrevista.